non puido ser. Por escasos 300 e algo votos. A Rapa das Vestas non entraba dentro de eses 10 que serán nomeados ou propostos para ser nomeados Patrimonio Inmaterial de España. Hoxe, anticipaba a primeira teniente de alcalde do Concello Estradense, recibía a comunicación do Buró Internacional que precisamente era a que promovía tamén esas distintas candidaturas a nivel español. Nós fixemos o que podemos, en todo caso, a Rapa estivo a piques, a pouquiño realmente, de incorporarse, repito, a ese patrimonio inmaterial español. Desde o Concello da Estrada, a Concellería de Medio Rural e Turismo en especial, tamén creo que en nome da Asociación Rapa das Vestas de Sabucedo, queremos en primeiro lugar dar as grazas aos máis de 6.000 cidadáns que deron o seu apoio á Rapa das Vestas como candidata a obter este recoñecemento. Temos que lamentar que non foran suficientes, a verdade é que por moi pouco, non? Por 309 votos non obtivemos esta declaración, e a Rapa das Vestas de Sabucedo quedouse como as portas, como número 11. Como vos decía, en primeiro lugar, agradecer toda esa colaboración que fixo posible que a Rapa das Vestas de Sabucedo quedase por diante de tradicións e eventos de tanta importancia como poden ser os Sanfermíns, ou o Rocío, ou o Carnaval de Tenerife, ou moitos outros eventos de gran importancia que xa contan con unha gran promoción a nivel estatal, pois quedaron por detrás nosa. Para nós, desde logo, é moi importante que fóramos seleccionados para formar parte deste procedimento e poder optar a esa importante declaración. Desde logo, a campaña que fixemos e tamén pola que fomos felicitados polo Buró Internacional polo traballo que fomos desenvolvendo ao longo deste proceso que, como sabedes, se abreu no mes de maio, pois, como vos decía, fomos felicitados polo traballo que desenvolvemos e permitiunos promocionar a Rapa fora do que é o noso ámbito máis cercano, do ámbito comarcal e do ámbito galego. Esa felicitación que nos transmiteu o Buró Internacional tamén se acompaña de unha valoración que eles fan do que é a Rapa das Vestas de Sabucedo e indícannos que, evidentemente, non ao mesmo nivel que os 10 tesouros do patrimonio cultural inmaterial que van a ter unha promoción máis relevante, para iso teñen ese recoñecemento, pero a Rapa das Vestas vai a ser tamén mencionada polo Buró Internacional de Capitales Culturales como un evento a coñecer e a difundir polo interese e o valor que ten no noso patrimonio cultural.